A Xunta de Galicia inviste máis de 1,5 millóns de euros na instalación de 2 centrais de biomasa no campus de Pontevedra e na cidade educativa da Xunqueira. O obxectivo deste proxecto é reducir o impacto medioambiental, acadando un sistema de calefacción máis eficiente dende o punto de vista enerxético. Un sistema impulsado conxuntamente coa Vicepresidencia Segunda e a Universidade de Vigo respecto ao forro enerxético con centrales de biomasa para os edificios universitarios, e tamén hoxe queremos anunciar pois a posta en marcha dun acordo entre a Consellería de Cultura e Educación xunto á Vicepresidencia para poñer un sistema semellante nos 7 edificios educativos que temos na Xunqueira, nos institutos, no Centro de Formación de Profesorado e nos equipamentos educativos. Hai outro elemento que é importante e é que esta sostibilidade tamén fai que economicamente sexamos máis sostibles, é dicir, hai un aforro considerable grazas ao uso responsable de enerxías limpas, non? Ademais de promover unha cultura de respeto ao medio entre o alumnado, esta iniciativa supón un impulso na renovación das instalacións públicas. Ademais, estes proxectos suporán unha redución de emisións dun mínimo de 182 toneladas de CO2 ao ano. A visión dunha Galicia máis sustentable ten que ser unha visión compartida dende o punto de vista das administracións, dende o punto de vista da propia industria e, lóxicamente, neste caso tamén dende a perspectiva das propias universidades e os centros educativos que tamén se están incorporando, están desenvolvendo proxectos disruptivos e tamén proxectos que están permitindo que podamos implementar todas estas novas tecnoloxías.